Co obxectivo de frear a propagación do coronavirus, o Goberno central decretou esta fin de semana o estado de alarma, unha medida que leva aparellada a limitación de circulación en todo o país. A meirande parte dos pontevedreses están a responder positivamente a esta restricción. Sen embargo, a Policía Local xa denunciou a unha primeira persoa que estaba a incumprir dita orde. Trátase dun home que paseaba onte pola avenida Augusto García Sánchez. Ante o aviso da policía, este reaccionou insultando aos axentes e tirándolles o seu DNI ao chan. Debemos ter todo o respeto á xente que está traballando nos corpos de seguridade do Estado e especialmente no Concello, bombeiros e Policía Local, porque están traballando para garantir a seguridade de todos e de todas, polo tanto, máximo respeto ao seu traballo. A Illa do Cobo foi outro dos puntos máis conflitivos nestes últimos días. A Policía Local tivo que desalosar o lugar polas aglomeracións que se estaban a ocasionar. Pois tiñamos avisos de que a Policía Local tivo que intervir na Illa do Cobo porque sí que era certo que nun primeiro momento notábamos que a afluencia de persoas na Illa do Cobo pois se estaba convertindo pois en unha situación pois en contra do decreto de alarma. Ante estes últimos sucesos, o Goberno municipal chama a tranquilidade, pero tamén a responsabilidade de todos os cidadáns e recorda que soamente quedándonos na casa conseguiremos frear esta crise sanitaria. Recorden que isto non son unhas vacacións, que é un decreto de alarma, que entendemos que a situación é excepcional e que está sendo dura para todos e para todas nós, pero por favor que respeten as medidas que se están tomando, que se queden no domicilio e que volvan a dar exemplo como estiveron dando durante o domingo e durante esta primeira xornada. Cabe recordar que o incumprimento ou a resistencia ás autoridades competentes durante o estado de alarma levará aparellado importantes sancións. As multas poden ir dende os 100 euros ata os 600.000 ou incluso penas de cárcere de 3 meses ata un ano, segundo a gravidade da infracción.